Empezaremos xa, entonces. Moi boas tardes, retomamos, pasamos a terceira conferencia da tarde, terceira e última conferencia da tarde, que era por título Toponimia, recibir, descubrir e divulgar, que vai a correr a cargo de Luz Méndez, Nada Ventosa, abogada e licenciada en Filoloxía Hispánica, Asociación Galego-Portugués pola Universidade de Santiago de Compostela. Foi bolseira e axudante colaboradora en proxectos de investigación no seu Instituto da Lingua Galega e actualmente é colaboradora externa deste instituto. No eido profesional impartiu docencia como profesora asociada no CUBI entre 1998 e 2005. Ademais, traballa desde 1989 como asesora lingüística da Televisión Galega. Ali dirixiu o programa divulgativo sobre lingua, cazador de palabras, e coordinou o proxecto Atlas Mundial Galego Online. Desde 1993 é vogal de libre designación da Comisión de Toponimia da Xunta de Galicia. Como membro da debatita comisión, colaborou na elaboración dos nomenclatores publicados pola Xunta e no proxecto Toponimia de Galicia. É socia fundadora da Asociación Galega de Onomástica e foi a súa presidenta no período entre 2003 e 2006. Ademais, forma parte do Consello Editorial da Biblioteca Galega de Onomástica desta asociación. É membro tamén do Consello Internacional das Ciencias Onomásticas e no terreo da onomástica desenvolve o seu labor investigador e sobre este tema versan a maioría dos seus artigos, en concreto sobre toponimia de Galicia. No ano 2000 publicou a obra de divulgación Por que se chaman así este sitio? O significado dos nosos nomes de lugar. E con isto pasamos a... Moitas grazas, en primeiro lugar, aos organizadores por convidarme a participar neste curso que me parece moi importante e moi interesante, en canto que sea a primeira vez que se fai algo semellante. Espero que teña acollida e que haxa posteriormente outras edicións. Se non é aquí, pois noutros lugares de Galicia ou noutras universidades. Chamaron para falar sobre didáctica da toponimia, non sei moi ben por que, últimamente especializaron un tema que non sei gran cousa. Entón, ides ter que sufrir basicamente un adoctrinamento que xa supoño que levades escoitando durante todas estas semanas, pero tamén quero falar así un pouco por riba de algúns proxectos que se fixeron con respecto ao asunto de achegar a toponimia aos máis novos, un pouco como antesada do que mañá será, porque mañá teredes uns especialistas máis dedicados ao tema. Denominei esta conferencia ou esta charla Toponimia, recibir, descubrir, divulgar por dúas razóns. A primeira é fundamental porque eu penso que aprender toponimia é moi doado. Podemos facer esa afirmación por dúas razóns. Unha, porque a toponimia, como sabedes, ten dúas acepcións: o conxunto dos nomes de lugar, de un territorio, ou a ciencia que estudia estes nomes de lugar. Tamén conocida como toponomástica, por eso a mí gusta utilizar toponimia para o conxunto dos nomes e deixar toponomástica para esa acepción máis científica dos nomes de lugar. A segunda razón é porque aprender en galego tamén ten dúas acepcións. A primeira é adquirir conhecimento sobre algo e a segunda é divulgalos. Por iso quero un pouco durante esta hora, ou pouco menos que teño de tempo, reflexionar un pouco sobre o proceso de aprender como adquirir conhecementos e no proceso de aprender como divulgar. Chameille a charla recibir, descubrir, divulgar, porque a primeira maneira de aprender é recibindo información.
Aquí vou vos contar o que xa vos contar durante todos estes días, que a toponimia é un patrimonio sensible, que é sensible por unha razón fundamental. Unha, porque xa non demandamos o seu coñecemento. A maneira de transformar a sociedade, de vivir nós o sitio que habitamos, mudou moitísimo. Hoxe, para ir dun sitio a outro, movemos a tal velocidade que, como moito, necesitamos saber o nome do punto de partida e o nome do punto de chegada. Todos os camiños intermedios, todos os nomes intermedios, podemos obvialos perfectamente, entre outras cousas, porque non podemos, ou non nos detemos neles, non nos detemos a vivilos e a miralos. Desta maneira, os topónimos, todos esos que quedan no camiño, a maioría das veces son microtopónimos, deixan de ter a función que tiña inicialmente, que era unha función deítica, a de sinalizar un territorio para a súa localización, para o seu coñecemento. Tampouco aproveitamos o terreo da mesma maneira que o aproveitaban os nosos antepasados. Os nosos pais e avós, moitas veces non necesitamos ir moito máis aló no tempo. Como a toponimia, como ben cultural, tampouco produce, tampouco se aproveita no sentido económico, pois iso fai que todo este patrimonio sexa moi susceptible de perderse. O despoboamento da parte do territorio, sobre todo da Galicia interior, tamén nos leva a que en pouquísimos anos perdamos todos eses nomes que hai aí. Debemos, por lo tanto, reflexionar, descubrir que precisamos a salvagarda do patrimonio toponímico para conservalo e posibilitar que as xeracións futuras, xa que non o van vivir e xa que non o van ter incorporado na súa propia fala e nas súas propias vivencias, que o coñezan e que sexan conscientes dunha riqueza que aquí en algún momento houbo, esperemos que siga habendo dentro do posible. Por lo tanto, pregúntome por que non levar a toponimia tamén aos museos. Estamos falando, ou estivestes falando durante todas estas semanas de recuperar eses nomes, pero quizá non se falou que facer con eles. Estiven dando un paseillo pola rede, encontrei uns cantos museos, moitos deles descoñezo de onde son, tampouco me parei con calma. Este é evidente que é australiano. Estiven facendo unhas buscas así rápidas. Hai bastantes comunidades, bastantes países, bastantes territorios que a súa maneira entenden este patrimonio e intentan non só recuperalo, senón tamén divulgalo. Neste Australian Museum, perdón, simplemente o que fan é facer unha pequena táboa con os nomes que na actualidade teñen algunhas localidades da costa de Sydney, por eso aí, é o nome aborixe que tiña inicialmente, con outros pequenos datos. Este museo hai un poquinho máis alá, recolle uns mapas con as zonas históricas deste territorio e permite ir un poquinho máis alá, si fica no calquera desas áreas. Bueno, non capturei a pantalla. Vai un pouco máis en profundidade o mapa e pódense ver as entidades de poboación históricas desa zona. Neste outro caso, non só se recollen os nomes, senón que, se picamos en cada un deles, aparece unha pequena información histórica e mesmo toponímica, no sentido de intentar buscar a orixe dese nome.
De transmisión e de normalización supoño que vos falaron tamén bastante. Pero como viñamos dicindo, a transmisión cada vez é máis cativa porque non precisamos deses nomes, debemos reflexionar un pouco como recoller ou como recibir eses nomes que queremos preservar. Os topónimos son en principio materia oral. En épocas recentes que se escriben sobre todo os topónimos máis pequenos, localizar os sitios importantes antes se localizaron, pero volvernos agora con un territorio pequeniño, facer un mapa pequeno e poñerle nome aos distintos lugares habitados ou non é unha cousa recente. Os topónimos tamén pola fala se transmiten, para aprender os nomes da nosa área máis próxima non podíamos ir aos mapas, dependíamos da información que desde pequenos nos daban os que nos rodeaban. Pero é moi importante, polo tanto, se agora pretendemos recollelos literalmente, sen interpretalos, escoller ben quen nos los transmite. Non é infrecuente que a xente máis nova dun sitio xa non teña o mesmo coñecemento toponímico dese lugar e que incluso faga as súas propias interpretacións co risco de que o nome que non recibimos teña ou sufra importantes perdas. Alrededor do ano 2005-2006 empezou a aparecer nos xornais unha zona da costa de Camelle, próxima ao núcleo de poboación, porque se pretendía construir, non sei se ainda sigue pretendendo, unha piscivatoría. Houbo bastante rebundio, houbo unha asociación que se creou a partir disso, creo que era Merexo non se vende, o nome da asociación, e saíron moito na prensa. Aquí aparece no outro xornal, no Correo Galego, sobre o proxecto apícola da Xandriña, non sei onde o saquei, e Galicia é. Son todos noticias desa época nas que se fala do conflito que se vivía na Xandriña. Eu non coñecía para nada ese sitio, e coñecino por unha anécdota que me contou unha compañeira, que é dese lugar. Ela chamase Sandra, ten gran conciencia ecologista, entón estaba moi implicado no asunto, e un día ocorroselle preguntarle a nai que curioso este sitio que se chama de certa maneira como a min, e a nai dixolle, como que se chama como a ti? Isto foi sempre a Jandriña de toda a vida. É dicir, a mesma xente nova do lugar, reivindicando unha cuestión ecolóxica, alterou o nome dese lugar. É importante, polo tanto, intentar buscar sempre varios e bons informantes e coñecer, dentro das nosas posibilidades, a maneira de falar dese lugar, algunhas das súas principais características dialécticas. A normalización toponímica que se fai posteriormente á recollida para decidir a maneira que escribimos o topónimo é unha cuestión delicada, xa que con ela vamos perder sempre algunhas das súas particularidades. As propostas que alguén que recolle toponimia faga teñen que ser sempre moi medidas e non deben nunca condicionar a oralidade do topónimo. Inda que nós recollamos un nome fonéticamente, a hora de facer unha lista dos nomes que recollemos vamos ter que normalizalos. Aí debemos ser cautelosos. O caso anterior da Jandriña ou da Gandriña, que o leríamos se non fósemos do sitio, é un exemplo bastante claro de como non debemos actuar, basearnos só en información de falantes novos. Para evitar isto, os erros a hora de normalizar un topónimo, quería dar un repaso aos criterios da Comisión de Toponimia, non sei se en algún momento vos puxeron aquí. Son 6 criterios que aparecen no prólogo do nomenclato de Galicia, e que nos poden dar pode ser un bo punto de partida
primeiro criterio reza que se respecta o uso vivo actual na variante dialectal de cada lugar, é dicir, non se regularizan os nomes conforme as escollas morfolóxicas e léxicas das normas ortográficas. É dicir, que se un sitio se chama Laxe, imos deixar Laxe, se chama Laxe a Laxe, se chama as Meáns as Meáns, e se chama as Meás as Meás. Ou Gándara, Granda, ou Sabariz, Sabarís. Cando no mesmo lugar ten dous nomes que son variantes fonéticas opcionais, optouse pola forma máis arcaica ou a coincidente co galego estándar, se é un apelativo do vocabulario común. Os lugares que chaman Covelo normalmente son bastante polémicos porque estamos afeitos a velos escritos a maneira de como se pronuncia moita xente, Covelo, e tamén velos escritos con B, tanto Covelo como Covela. Covelo como Covela. A mí xa non me sae Covelo, ainda que o vexa escrito, non? Pronuncio Covelo. Optouse por coller a forma Covelo, Covela ou Abelleira porque son as formas, as variantes fonéticas que permiten pronunciar a outra e que coinciden co galego común. O diminutivo de cova é unha covela. En canto ás variantes fonéticas, non se reproduce na grafía ni na creada ni no seseo. Estamos falando de toponimia maior. No caso da toponimia menor, pois haberá que considerar determinadas cousas. Pero no caso do seseo, se o topónimo é opaco, é dicir, se non podemos saber o seu significado, debémoslo recoller con seseo e transcribir con seseo para non alterar a súa Porto do Son ou Arousa, por a documentación antiga, por datos que sabemos deses topónimos, podemos prácticamente afirmar con seguridade que terían que que o que esconden detrás dese son e dese Arousa son unha interdental, unha celta. Pero nesas zonas hai seseo. Non podemos alterar a pronuncia deses topónimos porque estaríamos ocultando a realidade do propio topónimo. Non hai certeza de cal é a orixe desa palabra, polo tanto, mellor recollera tal cal nos cheganos. Cando a forma viva está deturpada por castelanismo, a Comisión ativose as documentacións antigas. O caso das pobras, supoño que moi coñecido por todos, todas as pobras estaban moi deturpadas, non había falantes que tiveran esta palabra, todo o mundo decía Puebla, ou todo o mundo evitaba. No caso da Porra Carandial, por exemplo, a xente, sobre todo os arredores, non a xente que vivía ali, porque era máis de vila, máis tendendo a falar castelán, xente dos arredores sempre dicía vou a vila, non utilizar a palabra Porra. Desde o punto de vista ortográfico, o criterio da Comisión é ser congruentes coas grafías históricas do galego común. Nos casos en que a grafía dun topónimo, tal como se ven usando, adoptou unha forma arbitraria, non coincidente coa histórica, respetouse se non sucedeu co castelanismo. É o caso de topónimos como Grove, Tribes ou Brea. O caso do Grove, supoño que tedes visto escrito xunto, con B, en algún sitio non circulan todos os ámbitos, pero é moi probable que en revistas locais ou en traballos ou mellor algo especializados haxa xente que o escriba así. Optouse pola forma Grove porque era a forma tradicional, co O separado do resto da palabra, interpretado como un artigo, inda que hoxe considérase que posiblemente a súa orixe sea estea no Sogrovi, unha tribo época celta ou anterior. Con Tribes sucede algo similar tamén, ese Sogrovi aparecen nos textos clásicos normalmente escritos con B, pero o topónimo chegou a nós co O interpretado como artigo e unha tradición forte escrito como V. Por lo tanto, adoptou esa forma arbitraria con respecto á histórica, pero vamos a seguir mantendo para non alterar, entre outras cousas, a maneira de expresarnos. É dicir, se nós vemos escrito en o Grove todo xunto, nunca leremos no Grove, o cal estaremos alterando a maneira de
como ese topónimo xentífico. No caso de Brea, que ven de vereda, latino, sería que está escrito con V. En galego é normal iniciar unha palabra por VR, por lo tanto sempre unha tradición de Brea escrito con B, deixou. Os timas de vilas xuntos e separados tamén se intentou respetar a tradición que en cada cima de vila tiñan da maneira de escribir o nome do lugar. Do mesmo xeito que inda que a xente que vive nun sitio chamado Sá, supoño que se chama Sá. E, finalmente, cando o nome dunha entidade de poboación xa non vive na fala actual, senón coa súa denominación deturpada e non se achan documentos históricos sobre a variante lexítima, regalizouse o nome con Santa Forma do galego estándar. Con Santa Forma do galego estándar. Caso das igrexas, que cando non se puido recuperar unha forma histórica, tipo Irexe, Irixe, Grixe, etc., pois galerizouse en Igrexa, que é a carretera mestrada. Quería dedicar unhas palabras aos nomes conmemorativos, dos que supoño que xa vos falaron moitísimo. Aquí vou meter un pequeno speech, porque é un tema que me doi moitísimo. Quero poñervos aí dous exemplos previos. O primeiro, que queda a vosa esquerda, a Rúa de Xelmírez, de Santiago de Compostela, ata 1872 polo menos, e así figura na documentación do Arquivo Histórico Universitario de Santiago. A rúa chamábase Rego d'Auga, castelanizado en griego de agua, como correspondía á época, non? Creo que só a Rúa de Xelmírez e a de Fonseca son as dúas únicas rúas do casco histórico de Santiago que teñen un nome conmemorativo. Se vos fixasen todos os demais, Rentoiro, Toural, casi todo o mundo coñece Santiago, por eso a Rúa da Nova, a Rúa do Vilar, a Rúa do Franco. A tradición toponímica dos núcleos urbanos, calquera que sexa a súa dimensión, en Galicia é sempre a mesma tradición que a do rural, é dicir, denominar os lugares en función da súa descripción física, da actividade que se realiza neles, dos animais que ali se crían ou habitan. A toponimia conmemorativa é unha cousa que non ten, no caso galego, pouco máis de 100 anos, e no mundo mundial creo que non hai casos documentados antes da Revolución Francesa. Creo que un pouco antes non é exactamente a rúa, porque naceu a partir do museo, o Museo de l'Hermitage de París. Creo que foi o primeiro que lle deu un nome á zona, con Rue de l'Hermitage, ou como se diga, en 1830 algo. Antes do século XIX nunca se denominaban de xeito conmemorativo os lugares. Na outra imaxe que está ao lado foi unha cosa que encontrei por internet de casualidade. É unha rúa de Tijuana, en México, que se chama Fray Justo Sierra. O señor que escribiu ese post nese blog pregúntase que a quen conmemora esa rúa, porque Justo Sierra é un señor que naceu en México, que morreu en Madrid, creo que no século XIX, político, pedagogo, escritor, un home polifacético da época, considerado e chamado en moitos países de América o mestre de América. Nunca foi frade. Posiblemente o nome inicial da rúa, creo que o señor non chega a documentalo, era Fray Junípero Serra. Pero chega un momento en que os propios políticos que queren conmemorar a alguén con un nome esquecen a quen queren conmemorar. Case orde de poñer un letreiro que o señor que o pon moitas veces tampouco ten moitas máis luces, ou o señor que o fai, xurden cousas como isas. Un caso un pouco parecido
caso un pouco parecido non. Un caso que sucede bastante frecuentemente porque, de certa maneira, o povo é máis sabio que os señores que nos gobernan, é que por moito que en algún sitio se queren poñer un nome non se impón nunca. Eu fun de pequena a vivir para Santiago, a rúa que me ensinaban que se chamaba Rúa General Franco cando tiña que escribir unha carta, pero que o resto do día era a Rúa do Hórreo. Hai moitos casos documentados de lugares onde se transformou toda a toponimia urbana por un cambio de réxime político, por exemplo, que non só nunca callou, sino que a poboación saiu á rúa, protestou, queimou cousas para evitar que eses nomes callasen. Sobre a toponimia conmemorativa, estou descubrindo que hai bastante xente interesada no tema, sobre todo xeógrafos e sociólogos, porque non só ten o perigo de que destrúe a toponimia patrimonial que hai debaixo desses nomes que se poñen, senón que os propios políticos con isto o que queren é apropiarse da función de nomear e crear unha visión da historia que é a súa propia visión da historia. É unha visión de que eles consideran que son os vencedores, do que eles consideran que ten que ser a sociedade na que vivimos. É dicir, nós non podemos vivir nunha rúa da Carballeira ou no Soutinho, non sei que, non, temos que ter nomes de flores, porque a Carballeira, o Soutinho, non sei que, é paleto e é demasiado galego. Como receptores dos topónimos, porque os topónimos, entre outras cousas, é algo que debemos saber e que debemos transmitir, non son nin bonitos nin feos, simplemente describen. Hai pouquísimas veces que un topónimo paga unha valoración do lugar. Son escasísimos, son topónimos moi asociados a determinados sitios ligados á religión, donde, por exemplo, Belvís en Santiago, son nomes postos por xente formada de xeito culto que latinizaba ou que buscaba unha forma poética para denominar un sitio. A maioría dos topónimos son nomes simples. Ata o sitio que se chama Porqueira non ten nada de feo, é que ali criábanse porcos, que era un sitio rico económicamente, o sea, simplemente, non ten máis que iso. Entón, como receptores dos topónimos, debemos ser tamén os seus transmisores e axudar a manter esa vitalidade patrimonial. Como cidadáns debemos exixir o seu cuidado. Todo este speech, que parece que estou moi cabreada eu cando me emociono, é por se algún de vos ten pensado facerse alcalde, que os hai máis que o xiro. Todas estas reflexións están feitas un pouco alrededor da idea de recibir a toponimia, de aprender recibindo. Para aprender a descubrir tampouco fai falta ter demasiados coñecementos. Os topónimos, xa lo diría 50.000 veces, son palabras comuns que se converten en nomes propios, que se fosilizan, porque a súa función deixa de ser a de conter un significado e pasa a ser a de localizar, sinalar un sitio. Son, como vos dicía, unha especie de fósiles de documentos da lingua que chegan a nós como fixados nun momento concreto da historia da lingua e que logo van sufrindo as evolucións dependendo do mellor ou peor cuidados que estean. É como un moble que temos na casa. Se é de hai 100 anos o tratamos ben, pois será un moble esplendoroso. Se o tratamos un pouco peor, pois terá máis estará máis vivido, non ten por que estar tampouco feito un cachivache. Algúns topónimos están feitos un cachivache porque os maltratan, non? Pero a época e o valor dese topónimo sempre vai estar aí debaixo. Por lo tanto, como palabras comuns que foron, como palabras da lingua, todas son susceptibles de ser entendidas, de
Dependerá un pouco do lonxe que estean da nosa lingua de agora e dependerá tamén do maltrato ou da uso que foran tendo ao longo da súa historia. Con esta reflexión sobre a toponimia entramos xa no terreo do que é a ciencia toponímica, a análise, o estudo da orixe do significado de un nome de lugar. Calquera de nós pode, por lo tanto, con unhas ferramentas básicas, descubrir moitas cousas sobre unha porcentaxe altísima dos nosos nomes de lugar, fundamentalmente aqueles de orixe latina. Creo que o primeiro día, se non recordo mal, porque estive vendo grabacións do que se fixo, Gonzalo Lavaza nos contara que alrededor de un 90% da toponimia galega ten orixe latina. Ese 90% da toponimia é susceptible de que nós poidamos adiviñar o seu significado. Por lo tanto, se nós podemos adiviñar o seu significado, podemos transmitir o seu significado. Pero, como toda ciencia, a toponimia é complexa, porque require unha metodoloxía estricta e, ante todo, moitísima precaución. Recoñecemos un bo libro sobre toponimia cando o autor nunca fai afirmacións aventuradas, non fundamenta as súas hipóteses e simplemente deixa caer a proveniencia, o significado ou a transformación que puido sufrir ese nome sen dar argumentos. Sen pretender facer o que é estritamente ciencia toponímica, todos podemos aprender moitas cousas dun corpus de nomes de lugar. Estou falando podemos, por exemplo, intentar clasificarlos segundo o campo léxico que pertence e deixamos outro apartado onde sean topónimos escuros. Xa nos ocuparemos deles se algún día adquirimos máis ferramentas para poder descubrilos ou se algún día alguén descubre o seu significado. Un pouco máis adiante veremos algúns exemplos de como traballar a toponimia deste xeito. Sobre toponimia podemos aprender moito porque supoño que xa lo repetiron 50.000 veces. A toponimia permite, entre outras cousas, a multidisciplinariedade. Podemos aprender lingua, que a toponimia. Topónimos son palabras, por lo tanto, compórtanse dunha maneira concreta, porque son nomes propios e non nomes comuns, escríbense con maiúscula, etc. Podemos estudar os topónimos desde todos os campos da gramática, a súa fonética, a súa ortografía, a súa morfoloxía, a súa semántica, mesmo a súa sintaxe, cando o topónimo está composto por varios elementos. A través da toponimia podemos aprender historia, arqueoloxía, os topónimos fálanos a través do tempo, fálanos dos lugares a través do tempo. A historia non só a constitúen os grandes fitos que aparecen nos libros, sino unha vida cotiá da xente. Por lo tanto, un topónimo fálanos de como é a xente que vive nun lugar, a que se dedicaba, como aproveitaba ese lugar. Se temos o topónimo Castro ou temos o topónimo Aulfe, podemos saber que nos estamos referindo a dous momentos distintos da historia da lingua. É dicir, Castro vai facer referencia a unha época prehistórica e a Aulfe a unha época visigótica, é dicir, a partir do século chegado en Suevos, do século V. Podemos aprender a través da toponimia etnografía. Hai moitos topónimos que agochan información sobre a vida non teño horas aquí para avisares, non sei se vou lendo a través deles podemos ver tamén como evolucionou a sociedade, non? Como un pequeno terreo podemos ter información sobre técnicas agrícolas e información sobre a pequena vida industrial dese sitio, etc. E tamén información sobre os que viviron ali, sobre como traballaron o territorio, como podemos aprender tamén xeografía e cartografía. Os nomes de lugar nomean un territorio. A cartografía
necesita dos topónimos, son parte da linguaxe básica da cartografía. Un mapa sen nomes de lugar convértese nun dibuixo ou nunha foto. Se é un pouco grande, pois a mellor podemos identificar onde estamos, pero imaginade unha zona pequena, un mapa dunha zona pequena, sin un só nome, pode ser calquera sitio do mundo. O único que vemos é, como moito, un relevo, se o hai, pouco máis. A maneira tamén que temos de aprender xeografía e cartografía a través dos topónimos é pola capacidade que ten o topónimo como nome. É dicir, nós coñecemos o mundo a través das palabras, nós coñecemos o territorio a través das palabras, de como denominamos ese territorio. Toponimia de literatura, toponimia de ciencias naturais, un pouco máis rápido porque senón... Por lo tanto, a ver se me vai... Aprendendo a descubrir, aprendemos tamén un pouco a divulgar, porque cada un deses contidos que citei aí, que numerei, que non son todos os que podemos encontrar asociados a toponimia, pode axudarnos a fornecer unhas competencias a que la xente que ensinemos toponimia, competencia lingüística, porque estamos ensinando unha parte da lingua, de coñecemento e interrelación con medio físico, porque van saber manexarse por medio físico, coñecer como se estructura, competencias sociais, porque se poden relacionar ca xente preguntándolle como se chaman os sitios, competencias culturais, incluso competencias matemáticas ou científicas, porque intentar traballar científicamente un corpus toponímico, é dicir, organizar estes topónimos, implica establecer un problema e intentar solucionarlo. Para empezar a traballar con toponimia, precisamos de entrada un vocabulario toponímico básico. Tanto nós, para descubrila, como a xente a quen que iramos ensinar, temos que proporcionarlle esas palabras cas que falamos de toponimia. Ten que saber o que é un topónimo, un hidrónimo, bueno, podemos chegar ao grau máis científico que queiramos da terminoloxía, non? Pero tamén temos que ensinarle que é un topónimo maior, un menor, pero tamén necesitan información básica sobre a organización do territorio. Hai moita xente en Galicia que vive en vilas que non sabe que Galicia está estructurada en concellos que a súa vez se dividen en parroquias, o sea, sabe como moito que hai unhas provincias e outras provincias hai uns concellos, pero non sabe que os concellos se dividen en parroquias, que as parroquias en lugares, porque o que é un núcleo urbano é unha realidade totalmente distinta ao que é un núcleo rural. Por lo tanto, todo iso temos que falalo, reflexionalo e informarnos de como é, non? Por eso, a hora de ensinar toponimia, sobre todo a xente máis nova, achegarles un mapa, o mapa do seu propio concello, é unha maneira moi fácil de ver, o sea, de ensinarles tamén como se estrutura ese concello. Podemos aproveitar uns cantos nomes, intentar colocarlos no mapa e explicarles pois esas distintas gradacións administrativas. Ese é o punto 2 de organización do territorio, é dicir, que aprender a como está organizado o territorio tamén é algo que nos interesa. Como se representa cartográficamente ese territorio, tamén é algo fácil e doado de ensinar. Que o topónimo é unha palabra, porque moitas veces os nomes propios en xeral, o topónimo, o noso propio nome, o noso apelido, o nome de un comercio, o nome de que lle ponemos a un animal, moitas veces pensamos que non forma parte da lingua, que non, que queda como nunha parte, porque como non se estuda, non hai que
ver se ten singular ou plural, se é masculino, bueno, masculino ou feminino sí, pero unha vaca, a mí igual podemos poñer un nome totalmente neutro que nos dá igual o xénero do nome, non? Esas cousas todas sobre os nomes propios son interesantes para analizar. E debemos transmitir tamén a importancia da riqueza toponímica. Unha porque é unha maneira de achegar a xente ao método científico, non? A maneira de traballar científicamente. E outra porque a riqueza toponímica non ten por ser unha cousa complicadísima e porque permite con 4 ou 5 datos que rapaces moi pequenos sexan capaces de facer a súa propia inclusión. Bueno, despois de todo este rollo, me estou liando porque estou un pouco agobiada porque me dá a sensación de que vou... Non, toca media hora. Volvo a empezar. 15. Bueno, 15 minutos. Vou pasar, entón... Bueno, todo isto que os acabo de contar aí porque me vale un paso. Vou pasar entón a ensinarvos unhas cantas actividades que se poden facer ca toponimia. Moitas delas poden ser usadas con nenos moi pequenos e outras tamén poden valer para calquera idade porque pasalo ben gustanos a todos, non? Escollí como a primeira ese recitado que se di na miña aldea para de certa maneira insultar aos da parroquia do lado que son de outro concello. Xa sabedes que non nos levamos ben os de un sitio con outro, pero que eu creo que ten tamén unha función fundamental, que é que a xente era unha maneira a xente de aprender os nomes dos sitios, non? De ensinarlle aos rapaces máis novos como se chamaban os lugares da parroquia do lado. Pois, Uiuiu do Curuliño, Volborotos os do Coto, cada cousa desas é un insulto. Manteiqueiros de Suime, Lamecazolas de Quintá, Jaliñeiro de Santa Mariña, Raposados de Pescoso, Matalobos de Paredes, Ratajarellada de Sal. A palabra ratajarellada é moi bonita. Das Tarañas de Cabalas, Pleiteantes de Achicán, sempre foron e serán. Así é como rezo. A partir de mostras destas da literatura oral, o mesmo da literatura escrita, dos libros que os nosos propios escritores nos deixan, podemos encontrar moitas veces exemplos toponímicos, pero estas rimas, a verdad, eu creo que todo o mundo coñece algunha, se non é tan longa como esta, pois é Vigo Bexo Cangas, non? Unha pequena estrofa abonda para este é o meu concello. Ten 24 parroquias, é difícil aprendelas todas, pero pasei un anaquiño de tempo en inventar unha historia que ao mellor é máis fácil de aprender de memoria que ver o mapa, intentar que o neno saiba tal. Proco sagras isto o sexo, Baixa, Baña, Artoño, case no medio me poño, Carmoega, Santa Comba, Brande, Gorrea e Merlín. Estou no medio por fin, Borraxeiro, Serramil, Berredo, Indián e Garjabre, pago que a conta me cadre, Ferreiro e as Trabancas, Vilariño e Esperante, estou algo máis adiante, por rematar o conto con Ventosa e con Burgueiro, xa teño o concello inteiro. Non sei se os rapaces son capaces de aprender iso, pero se consigues que se lea 4 ou 5 veces na clase, polo menos os nomes han de soar, non? Non se vai pasar como a min, eu marchei moi pequena do concello ese, pero hai pouco tiven que ir mirar os concellos do lado do Ulla, que é o de arriba, eu son desde daqui de abaixo, porque estaba facendo un traballo toponímico e nunca lá fora, que non sabía nin dos sitios dos que quería escribir, non? Porque moitas veces os concellos son tan grandes que non te moves máis algo da tua parroquia. Un segundo exercicio, todos son alrededor do tema da lingua, pero supoño que se poden artellar de alguna maneira exercicios para calquera outra das competencias. Para este caso, collín os lugares da parroquia de Alcabre, Vigo,
xa os tiña collidos outra vez, que non te chives. Entón fixen unha pequena clasificación formal, coa forma dos nomes. Por un lado, aqueles que teñen artigo, e por outros que non o teñen. Aqueles que rematan un sufixo eiro, un sufixo al, un sufixo iña, ou os que non teñen un sufixo identificable. Isto calquera rapaz pode facer. Está familiarizándose cos nomes, traballando sobre lingua, e vendo que topónimo é unha palabra normal e corrente que funciona un pouco como as outras. Seguindo coa forma, e coa mesma tal, podemos xogar, facer xogos por exemplo, mexer as sílabas. Poñemos cantos nomes e alterei as sílabas do nome. É algo que poden facer os rapaces. Aprenden como funcionan as sílabas en galego. É dicir, se non poden partir ai, mexe, rai, son capaces de dividir silábicamente esa palabra. E a vez van familiarizándose cos nomes porque entre eles poden xogar, un alterar o nome do topónimo e outro xogar a adiviñar cantos nomes é. Podemos comerles ou engadirles unha ou varias letras aos topónimos e tamén xogar a adiviñalos. O cadaiño, que non sei onde saquei porque aquí non está, o casaliño, o buño do vento, a pardariña, a liña grande, o piña grande, a liña de unha letra. Xa sobreiras falta o cal porque non correxiu. Outro tipo de exercicio, tamén cos tal, neste caso, atendendo ao significado. Podemos xogar a pescar o significado. Hai topónimos que entendemos directamente o significado, dos que non. A igrexa, ponte, o buño do vento, todo o mundo pode pararse a ver que significa algo, porque cando nos dicimos boa estrada, ninguén pensa o que significa a estrada, que todo o mundo é capaz de saber o que significa ese nome de lugar, non? Ou cando vou a, eu que sei, a unha aldea dos meus avós que se chama o Castro, ninguén pensa que significa a palabra Castro, simplemente vai a un sitio. Unha parada e unha reflexión sobre iso permite ver que hai topónimos que entendemos perfectamente e outros que non temos nin idea do que significa. Para outros topónimos o dicionario axúdanos. Un neno mellor non sabe o que é unha sobreira, pero a palabra ven no dicionario. E posiblemente nunca use a palabra sobreira se non vai ao dicionario a mirar o que significa o lugar da sobreira. Ou se non vai a mirar a ver se a sobreira vai no dicionario. Para outros topónimos o dicionario non nos axuda. Tamén é fácil, moitas veces, saber agrupar os que pertencen ao mismo campo semántico. Unha vez que busquemos no dicionario aqueles que non sabemos e que encontremos, podemos saber que a meixeira, sobreira, castellar fan referencia a árboles, que o cruceiro e a igrexa fan referencia a cousas religiosas, pero vai haber outros topónimos que serán totalmente escuros para nós. Finalmente, tamén coa forma do topónimo e tamén co seu propio significado, intentando entendelo, podemos ainda ir máis alá e coger cousas máis lúdicas, tipo inventar unha adiviña para descubrir o topónimo. Es que me deron o nome borrachiña quixen ser, como nunca fun pequena, a moitos dei de beber. Pois está claro que Viña Grande é o posible. Ou isto está obsoleto porque xa non sei as preposicións modernas, porque cabe, creo que xa non é preposición, xa quitaron do... Ante baixo cabe con, abro con preposición, pero se me les inteira, estou por riba da eira. Eira, vai buscar unha palabra que acabe en eira, unha preposición antes, a sobreira. Só tampouco debe ser moi usual hoxe en día, e non se debe estudar cas preposicións, pero bueno, cousas de ser...
Hai uns cantos recursos didácticos que vos quería pasar así por riba, que supoño que non son difíciles de conseguir, que vos poden dar unha idea destas cousas. Mañá Xulia Marqués, que é a autora desta guía, supoño que tamén vos falaron dela, nalgúna outra tal, vamos contar máis cousas. Esta guía podese descargar da página da Asociación Galega da Doméstica. É unha guía para recoller, catalogar e estudar os nomes tradicionais de lugar. Xulia tamén ten un libro para nenos máis creativos que se chama Enredando cos topónimos con Rodari. Vamos contar ela máis de que vai o asunto. O amigo Xosé Lois ten este libro Os nomes do mar de Bayona e Panxón, pensado para, como di o subtítulo, a toponimia marítima para xente viuda. No ano 2010 tamén parece un traballo interesante. O tipo de normalización lingüística do Instituto Rafael Puga da Coruña, creo que son, traballou, expuxo a toponimia galega castelanizada. Era un traballo interesante que permitía fixeron fotos, analizaron os problemas que había en cada un dos topónimos deturpados e tal. Finalmente fixeron unha exposición que puido ser visitada non só por os membros do centro, sino por todos os veciños do lugar. Atopando Compostela, un xogo que fixeron varios membros da Asociación Galega da Doméstica. Veremos agora un pouco como se desenvolve, que, entre outras cousas, ten, picando aí unha guía didáctica pequena que ten, un pouco unha guía didáctica ao uso. Se sodes traballades no ensino, establecense uns contidos, unhas competencias, unhas actividades, etc. O xogo consiste nun tabuleiro. Para elaborar o xogo este, o material toponímico utilizado eran alrededor de 1000 topónimos recollidos no Concello de Santiago. Debo recordar que eran sobre 1000, non sei se eran menos, pero toponimia maior e menor. O xogo consiste nun tabuleiro, 4 equipos. Tamén se pode xogar de 2, tamén pode xogar un só, e tamén se pode xogar sen tabuleiro, con un cubilete e uns dados. É moi versátil. Cada número do dado marca corresponde a unha cor, o azul o 1, o vermello o 2, o verde o 3. 1 corresponde ao medio natural, 2 animais, 3 a plantas, 4 a xente, 5 outros e 6 probas. O rapaz tira o dado, sai un 5, pois 5 outros. Colle unha ficha de outro. As fichas son as fichas de preguntas, tipo trivial. Aquí tedes o exemplo dunha de animal. Isto é, se leo a frase da resposta, porque detrás non ten a resposta. Cada destes lugares de Santiago fai referencia a un animal: a foca, a parroquia de Barciela; a polveira, a parroquia de Barciela; a coruxeira, Conxo; a avenida de Raxoi, cidade de Santiago. Descartada a avenida de Raxoi, para que nos pese. Os rapaces tiñan que pelexar entre as outras 3. O mellor dabanse conta que estábamos insultando algo a alguén, tiñan que... É un xogo dedicado a... Eu non sei ver os últimos cursos da ESO. Sí, a... Esta pregunta era o mellor un pouco difícil para os rapaces, pero hai preguntas moi variadas e moi... Algunhas son moito máis evidentes. Por a parte de atrás da tarxeta, nesa resposta correcta, fai unha pequena explicación dos topónimos. A coruxeira, que é a resposta correcta, refire-se a un lugar axeitado para ser habitado por coruxas. Isto é un lugar elevado cheo de penedos. A coruxa é unha ave nocturna de ollos meirantes. Unha foca
É un sinónimo de pocha, oco furado, a polveira, o castelanismo, por poeira, o lugar onde se levanta moito pó. Dábase unha pequena información sobre os outros topónimos. Un exemplo de outros, por exemplo, cal destes topónimos está relacionado cun número, o Quinteiro, o Tombo, a Poza de Arrans, saída da Corredoira. Esta, evidentemente, é un pouco máis fácil. O Quinteiro, a palabra Quinteiro, na súa orixe etimolóxica, está emparentado con os numerais 5 e 5. Quinteiro é unha agrupación de varias casas que configuran un grupo separado doutros nunha aldea ou lugar. En algúns casos non se explican con os topónimos as ocupacións de espazo. Aquí tedes algúns exemplos de probas. Representa con mímica os seguintes topónimos e consigue que o resto do grupo o adivine. O Castelo Grande e o Castelo Pequeno. Quintana Mona hasta que hai adiviñas, tipo, adiviña que parroquia é a miña, se me engadises un R despois da letra primeira e non fixeses un arco, eu sairía a carreira. Se pon un arco, unha frecha. Hai que leva un R despois da letra primeira, o cal quitamos ese R despois da letra primeira, queda fecha, que é a parroquia que... Bueno, debuxar topónimos, caso había que dibuixar Miramontes, localizar topónimos, dábase un topónimo, unha parroquia, neste caso, Grixoa, entón, co resto dos compañeros había que preguntar está ao norte, está ao sur, está no centro, ao lado de, para que se aprendan a orientar polos mapas. O xogo vai acompañado con un mapa do concello por parroquias, as unidades de poboación e o rueiro de Estaciano. E, con cada pregunta atinada, o grupo ten unha ficha dun puzzle que lle permite, se as consigue todas, montar o concello. Recursos didácticos, hai moitísimos por aí por mundo adiante. Aquí puxen algúns exemplos. Un xogo interactivo de Generalitat de Cataluña, bastante divertido, hai un macaco por aí, faixe unha pregunta de unha zona concreta, non podedes entrar e xogar porque é un nivel bastante sinxelo, enténdese bastante ben, está en catalán, pero bueno, sempre, inda que un perda, sempre dá gusto xogar aí, sobre todo se un xoga un só e ninguén ves e tal, non? Tamén hai algunhas unidades didácticas e propostas didácticas por aí pola rede. Básicamente en catalán traballase bastante para... Bibliografía útil, aí están seleccionados os cantos libros, quizáis os máis divulgativos, non? Porque sobre toponimia en Galicia escríbese bastante, pero moitas veces en revistas especializadas, en actas de congresos, non hai unha gran cantidad de bibliografía divulgativa. Xa vai habendo, supoño que coñecedes algún libro de Gonzalo Navarra, moi interesantes, moitas veces eses libros que son que están centrados nun concello ou nunha parroquia parece que non nos atraen porque bueno, que me importa a min os nomes de faiáns. Pois sí, porque seguramente hai encontres 20 ou 30 ou 40 nomes que son comuns a túa parroquia ou a teu lugar. Pola rede tamén hai un montón de cousas que se poden utilizar para traballar a toponimia, desde o nomenclatos, o buscador de topónimos, o propio Google Maps que permite imprimir pantallas moi atractivas para que logo os rapaces enchan con tal. A todos os galegos non hai moitos, son por aí tal. Acabo esta... Iso que é iso que se mira aí? Porque escollo as cousas. Se tedes alguna pregunta? Hai unha pregunta. Esperei antes, non, hai a pregunta, pero unha indicación para os dou indicacións, pois foi a pregunta, por se queren ir. Mañán imos saltar un par de kilómetros ou 3 polo monte. A última vez eu que empeo en zapatos de tacón, zapatos góticos, neoliberais, todo. Iso. Agora podes marchar.
Falaches antes de respetar os topónimos, a Comisión de Toponimia respetaba as formas en áreas de seseo, a forma como seseo. En o caso de... Cando o topónimo é escuro, cando coincide cunha voz común, é dicir... Bueno, escuro, Tabarís, Germánico... Claro, se o topónimo non é transparente para xente, que se ti tes un sitio que se chame... Romarisco, sí. Vale, intentando iso, pero a pregunta ia por outro lado. A Cancela. Hai varias localidades diferentes que se chaman a Cancela e varias en zona de seseo, a Cancela. Hai que poñer concello. Claro, é unha voz común. O señor que vive ali vai seguir chamando a Cancela. Pero non ten sentido, si falamos de normalizar, o sea, non... O que temos é que entendernos todos, non? Vale, entón a pregunta vai ao contrario. Que acontece cando hai hipercorreccións con un faz? Que se fai? Mantense faz? Non ten sentido. Zona de seseo, faz? Ten sentido pola tradición gráfica que sempre tivo lugar. Pero non se fai nada por normalizar a toponimia. Vamos a ver, que cada topónimo é un mundo. Pero quero dicir, se estamos normalizando a toponimia, non podemos usar dúas varas de medir. No caso de la carretera, hai unha tradición tamén. Sí, pero estamos falando de toponimia maior primeiro, o sea, de entidades de poboación. Cada topónimo é un mundo e a veces é complicadísimo resolver. Por exemplo, como Concello Agolada, de toda a vida, pero este rollo de toda a vida, decimos sempre, non? Pero está solucionado. Non, non está solucionado, porque eu agora vexo escrito en Agolada, eu non digo en Agolada. Entendes? O sea, aí había varias opcións. O topónimo chegou a nós deturpado, de Agolada. A xente dali decía Agolada. Vivo na Agolada, son da Agolada. O topónimo chega a nós deturpado, de Agolada. Que facemos? Etimolóxicamente, debíamos xuntarlo. Pero foi o que fixemos, nese caso. Hai outros nos que... En Cataluña de Colada, non? Con eles... ¿Qué digo ahora? ¿Qué? ¿Qué digo ahora? Es lo mismo que... Digo ahora de Cataluña, pero de Latus, de ancho arriba. ¿Solo explicaba qué? Sí, pero aquí conducido de la... Sí, pero allí es de ancho. Bueno, es igual, pero... É igual, el Latus igual. Es la interpretación del L como artículo. Con esa conducida o ancha e o mesmo Latus igual. Aí o problema é, vamos a ver, a interpretación do A ou do L no caso catalán como coartivo. Tens varias opcións. Ou deixar separado, como decía a xente, escribir A ao lado, xuntalo, co cal deixas a súa forma, recuperas a forma que tiña que ter. Na miña casa había documentos de 1800 e pico onde escribían en castelán en la villa de Agolada, todo xunto, claro, escribían en castelán non lles causaba conflicto. Aí, eles oían Agolada, escribían todo xunto. Así tiña que ser a forma do sitio. Pero se escribes así hoxe en día, non vas pronunciarse a como se dice. Ou, ainda tes outra opción, engadimos un artigo antes. A Agolada. É unha acción totalmente válida, permites que se pronuncie como se di. É posiblemente o leve, o sea, o tivera que levar, porque era unha... Según a pronunciación, claro, porque senón estamos como o globo. Non, quer dizer, posiblemente a xente cando falara dixera, imagínate, estou na auga levada. É dicir, non iba a dicir estou en auga levada. Mas é igual. Pero no caso de Zas, a mí por ser... Claro, o caso de Zas é que a propia xente de Zas fliparía por colores se lle paso de Zas. Porque, o sea, eles, entre outras cousas, o mellor non está tan clara a origen da palabra. Nese caso, no caso de Zas Concello, sí, pero hai outros moi discutibles. Entre outras cousas, porque neses sitios non hai seseo. Noutros sitios onde hai Zas,
non hai seseo, o cal non é unha corrección. Non se percibo limitado a faixa, posiblemente. Xa, sí. Evidentemente, pero cando gráficamente aparece estarse escrito, imagínate, con Cefedilla ou con Z na Idade Media, aí non confundían, aí por moito que pronunciaran, o sea, que houvese un sistema de silantes distinto, non confundían. Quer dizer, cada topónimo é un mundo, e ás veces é moi complicado resolver. Por iso é por que... Pero que al final tamén se en conta outros factores como xa non tanto a historia, como a sensibilidade, e a tradición gráfica, que era outros que falábamos. Cando un topónimo mantén unha forma... Pero a tradición gráfica... A tradición gráfica é o do Grove separado, é dicir, imos volver... Ata que punto da historia volvemos? Porque se imos máis para atrás, ponemos o Grove, escribimos no latín, non? É dicir, non é unha cousa doada, é dicir, normalizar non é unha cousa doada. E por riba nós normalizamos con outra conciencia, é dicir, portugueses ou españois que levan séculos de tradición normalizadora, a xente non se plantea para nada cousas como estas. E despois outra cousa que me había preguntado Manzaneda e Maceda de Tigres. É algo que me doi a mí. Digo, por que non se recupera dunha vez Maceda de Tigres? E aparte, habendo xa entramos en materia, habendo un concello que posiblemente non se puxese demasiado, non sei, por lo menos hai dous ou tres casos na toponimia maior que o nomenclato xa se fixo hai tempo. Ao principio os nomes dos concellos, que foi o primeiro que se resolveu le tempo nos primeiros anos. Eu creo que ainda non había autonomía aquí cando se resolveu autonomía non hai como xa desapareceu a palabra de la comunidade, xa non se usa autonómica nin... O rexión, que outro día escoitei onde iba a ganar. Bueno, os nomes dos concellos resolveu xa en muitísimo tempo e hai dúas ou tres espiñas que están aí gravadas e que hai que corrixir. Un é o caso de Maceda e outro é o caso de... A Cañiza. A Cañiza. Os vellos decían Maceda de Tribes, sí. Non sei se lle metían... Ali non creo que lle dixeron de Tribes, Maceda é punto. Claro, sabes o que pasa? Que hai outro Maceda ao lado. Claro. Para distinguilos, posiblemente non os paisanos, pero... Cando salías dali son de Maceda de que Maceda, de Tribes. E o mesmo pasaba con Monte, que era a cabeza grande, non era Maceda. Pero que si o de Manzaneda é cousa do franquismo, é cousa recente. Non dixo na baza que do 16 xa. Si, xa parece castellanizado, pero... Pero no 16 posiblemente aparecería outros tamén, castellanizado. Pero por alguna razón... Por a razón de que teñen, vamos a ver, porque é unha resistencia popular, porque están encantados de en la estación de Cabeza de Manzanera ya la nieve que sabe todo. No, pero quer dizer que posiblemente cando se decidira a toponimia dos concellos traballábase de outra maneira. Cando chamas ao concello, preguntas a dúas outras persoas e dinche Manzaneda, e pois que se di Manzaneda xa. Ao mellor si preguntas a 10 ou a 20 descubres que se di Maceda, é o nome que poñerían. En a Coruña se di la Coruña. Claro, pero estou che falando de que ese traballo se fixo hai moitísimos anos, está pendente unha revisión, entón hai cousas que non están ben feitas, como non estarán as que se pagan hoxe en día. É que todo precisa de revisións, erros vai saber sempre. Felizmente non somos perfectos, porque se non deixamos traballar con credibilidade. Bueno, se non hai máis, deixamos aquí.